tal, señoras e señores? Pasa das 6:30 da tarde, chegou o momento da cociña en directo na televisión de Galicia. Como todas as tardes estamos cociñando aquí, a partir das 6:30, todas as tardes, sempre vos dicimos que a receita é cousa vosa, da xente que está na casa, que nos las enviades todas as tardes ao noso Instagram. Vai aparecer, aí está, @voltascoprato, están aí todas penduradas. Lembrade que tamén están na web da televisión de Galicia. Se a receita é cousa vosa, os cociñeiros, xa os poñemos nós. Que pasen, por favor, Xulio e Begoña. Un aplauso para eles. Vamos, vamos. Sempre correndo. Que lle pasa? Sempre correndo. Sempre correndo, Nunca tanto corriches como aquí. Bueno, a veces sí, na cociña corro máis. En serio? Hombre, hai veces que me dá Berras, caña. polo que din tamén. Berro a veces, per pouco. Bueno, feliz ano, que non che dixen nada. Igualmente, feliz ano. Que tal a entrada no ano? Ben, bueno, aí estuve. Como que aí estuve? Casi me estaba petando o sastre xa á porta. Por qué? Para facerme o traxe da mortaxe. Estuve mala. Que muller, Ahora estou mellor. Tu veches, Estou aquí fastidiada. o último día andabas xa... Estaba aí. Pintabas mal, Pintaba mal a así. Pedía terra, Pedía. Xa pedía o corpo. É o noso queridísimo Pom. É o noso queridísimo Xulio, non sei como está despois do día de onte. Ben, moi ben. Estás contento, non? Sí, moi contento. Sí, feliz. A felicidade é unha actitud. A felicidade é unha Non depende actitud. dos resultados. Bueno, a ver, Se non estado pero fastidiado. axuda. Axuda. É como todo de, axuda. o carto non dá a felicidade, pero axuda. Eu penso Ou non que axuda? sí que a dá, Sí, no? Botón a man. Sí. Bueno, señores e señores, imos ver que é o que cociñamos hoxe, imos ver que trae Virginia de Noalla. Hola, chamo-me Virginia e son de Noalla. Eu xe vou vos enseñar como se pode facer recetas de aproveitamento con conservas, por exemplo, como o atún, que é o que máis nos gusta a nós, e ovos, que nas aldeas temos moitos ovos na casa. Pois eu cozo os ovos 10 minutos. Cortos a mitad, saco a xema, mezclo a conserva de atún, fago unha mayonesa con aguacate, mezclo a mayonesa de aguacate, as xemas e máis a conserva de atún, relleno os huevos con esa masa que fago e despois botolle tomate que fago na miña casa, tomates que teño na miña huerta. Chao, chicos! Bueno, Virginia, creo que non facía moito calor aí, na praia, polo xersei. Polo xersei a min dábame un pouco a idea polo aire, verdad? Agosto non era. Agosto non era. Dicía Virginia que receita de aproveitamento con conservas, que é algo que é moi típico aquí, que todo o mundo, bueno, aquí en todo o mundo ten conservas na casa. Non sei se lle de facer caso ou non. Sí, pois eu sí, porque mira, ela propón os ovos recheos. Ajá. Con a conserva, teño a conserva e teño os ovos. Pero o resto... Vou facer outra cousa, pero é unha receita tamén con conserva. Vale, que vas a facer? Vou facer? utilizar uns mexilóns en escabeche e vou facer uns ovos encapotados. Unhos ovos que van a ir primeiro pseudo fritos, despois con a bechamel e despois empanados e terminados de fritir. Pseudo fritos. Sí. É o clímax entre a croqueta e o ovo frito. O sea, podemos dicir que é a croqueta máxima. A croqueta, sí. A croqueta evolucionada. O croquetón. O croquetón. O croquetón máximo. O croquetón máximo vai facer con mexilóns. Con mexilóns, Begoña Vázquez. Pois eu non vou facer moito caso. Eu hoxe vou ir ao meu rollo e vou fazer outra cousa completamente diferente, que vai ser con berberechos. Entón, vou fazer unhas latas de berberechos e despois uns espárragos tamén. Algo máis? Vou facer un risotto. Queres máis? Non, un arroz. Vou facer un arroz moi meloso, moi cremado, e xa verás que o resultado máis rico. Vou usar un poquinho de queixo e uns poquinhos espárragos. Vai estar ben. Vai estar rico. Pois veña, señoras e señores, chegou o momento de cociñar. Non voltas co prato, nos quedamos aquí con Begoña. Ala, arranca, Xulio. Veña, Begoña, queres máis latas? Fanche falta máis? Sí, non quero máis latas. Estás ben? Estou ben. Perfecto. Non te cortes, A lata é... Cuidado, A lata é brava. Joder, moitas veces podete... É falsa. É falsa. Pois mira, para facer un risotto, o que nos interesa é que o almidón pois vaya perdendo o remexelo. Claro. Entón vamos añadindo o caldo pouquiño a pouco. Vale, eu uso para unha cantidad de arroz unhas 3 de caldo, máis ou menos. Unha cousa, algún arroz en especial? Quero dicir, eu quero. hai moita xente que usa, por exemplo, o basmati. Sabes? Un basmati nesto non. Non, nesto non. No, un basmati, un redondo, un carnaroli, neste caso vou usar un bomba. Un bomba, bum. Sí. Son granos redondos, quedan moito máis melosiños. Vale. Bueno, queda moito... Eso chupa o caldo. Claro. Mira, eu sempre digo que, por exemplo, para os risotos, para este tipo de arroces, ten que ser todo da mesma
unidade, non? É así pequeniño. Que unidade? Que dices? Bueno, Da mesma unidade. Non sei como dicilo. Como che digo? O mismo tamaño. Exacto. A mesma unidade. Pois eso, o mesmo O tamaño. Vale. Entón, Vale. pico allo, en dadiños moi pequeniños, en brunoise. Vale, entón, o primeiro que botas é o alliño, non? O allo, sí, vamos a botar un poquinho de aceite. Correcto. Prendoche aquí o lume. Poderlle dar Canto? o 9. Como che gusta darlle gas, A tope, sí. Vale, que máis? Que Allo? me dera o gas. Verdad, o gas mola para O gas cociñar, mola, é o que máis mola. Sí, sí. E a leña tamén. E a leña tamén. Botolle posallo, cebola, e vamos a nacarar o arroz. Vale. Aí, Carai, mirade como pica, dame medo, Como pica. Digo que con esa lata que tes aí de berberechos, Sí. podes facer para qué? Para 3, 4, para cantos? tranquilamente está da para uns 4 personas, Cunha lata. Cunha lata, sí, sí. Checa, a lata, ahora que estamos na costa de Xaneiro, É o mellor que hai agora. Claro. Además, riquísimo, sano, sen portar na despensa. Claro, Sabes? exactamente. Porque colles, botarlle mau, un pouquiño de arroz, uns poucos berberechos. Como se queres tamén hai ameixas. Podes facer tamén con uns mexillos ao natural. Podes facer con varias cousas, non? Sí, queres. sí, Vale, sin problema. perfecto. Ahora Vale, vamos pois vai botar o arroz. poñendo aí, marchando a tixola, que eu marcho con Xulio Mato. Hola, Xulio. Hola. Veña, contame. Mira, eu xa abrín a miña lata de mexilóns en escabeche. Estamos aquí sofretindo ca fariña porque estou facendo unha que xa me bechamel parecía que cheiraba así como un pouco... con fariña e manteiga. E agora vou ir botando o leite porque o que vou facer é unha bechamel porque como che dixen que era un híbrido entre a croqueta e o ovo frito, Un híbrido, o primeiro que temos que ter é unha bechamel. Vale. Vale, leite, manteiga, uns 40 gramos de manteiga, 40 de fariña para cada litro de... Non nos fai falta que sea moi Que espesa. fixeches cos mexilóns? Simplemente Picáchelos? os piquei e teño aquí guardado o escabeche para facer unha salsiña despois, para aproveitar toda a lata, vale? Moi ben. Moi ben. Por certo, recordarlle á xente da casa que poden chamar, o Voltas co Prato. Recordade que vai aparecer aí o teléfono, podedes chamar para comentarnos se sodes de comer con conserva. Por exemplo, ti na casa comes con conserva? Sí, a min, sobre todo as xouviñas e o atún. E o atún, mira que me gusta o atún. E os mexilóns tamén, Sí, 664-483-419. Ese é o teléfono do Voltas co Prato, podedes chamar. E recordade que como todas as tardes, incluso esta semana de Reis tamén, porque non, repartimos cartos. 50 euros dunha vez, 50 de outro. Chamade, estade moi atentos e atentas ao Voltas co Prato, porque aquí, se vedes o programa, hai premio. Pues Mira como vai, mira como vai. A bechamel está. Buah, Xa temos lista. que rápido se fai. Claro, a bechamel é rapidísima, tan pronto ferve. É importante Darlle voltas, tostar un non? pouquiño a fariña, sí, darlle voltas para que non faga grumos. Vale. Vale, entón mira, aquí teño dous foi en nada, recipientes. foi en nada. Aquí teño dous recipientes forrados con papel transparente. Vale. Vale? Por qué? Porque necesitamos un recipiente onde nos acolla despois tanto a bechamel como... A ver, atención que vamos cos trucos, tips do A Voltas co Prato. Por que queres o film? A ver, para que o precisas? Porque despois xa vas a ver como me vai facer falta a hora de desmoldar isto. Para desmoldalo Claro, despois. isto vai... Eso che derrete. Coa bechamel así, que? Non? No, mira, facemos unha poquinha forma. Unha culler de bechamel. Vale. Vale, eso vai primeiro, e despois, como faz? E agora teño ali o aceite o lume. Tes o aceite aquí, o aceite está... para meterlle a mão, No, ainda non, Ainda non, pois eu a mão non lle meto aquí. Ten que estar ben quente, que vamos a meter aquí isto no aceite para que colla calor e non se nos agarre despois. Vale. Vale. Claro. Ese truco enseñáchelo un día xa no Eso. programa, De Por pasar a espátula Eso, o que vais esto ya- utilizar polo aceite esto quente. ya- Vale. Pois antes no ensaio non metín e pegouseme. Ves? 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 Eso, sabes por que che pasa? Sabes por que che pasa eso? Por despistado. No, por ensayar. Se non ensayaras, estaba... Claro, no, sí. Bueno, chegou o momento de chamar a nosa convidada do día de hoxe. Que pase, por favor, Virginia de Noallo. Un aplauso para ela. Hola, Hola, Virginia. hola, que tal? Que tal, como estás? Un pouco afónica porque temos moita festa. Moita festa. Ai, mira, estás afónica por isto, pouco pasa No, porque nada. mira, nós no noso pueblo empezamos as festas o 21 de diciembre e acabamos o 22 de enero. Pa, por qué? Porque temos o patrón, temos... Xa. Non vos chega con Nadal. No. Sodes así, non? Somos... Unha vez que enganchas unha... Non sabes que pasa? Disimulamos un pouco. Bueno, Para comer e non traballar. para comer e non traballar, aí está. Vamos con Begoña, veña, que nos vaya contando, porque Begoña dixo que non che iba a facer caso. Non me vai facer caso. Nada. É porque aprendes unha cousa nova. É rica. Estás dicindo que non sabe facer nada? No, non digo eso. Digo que sí. sempre hai que aprender cousas novas. Vale. Gústame moito a cociña de Begoña, porque Begoña cociña como cociñamos, bueno, non haya nunha aldea, ojo, que somos a Yesec,
De Sanxenxo. De Sanxenxo. De Sanxenxo, porque Sanxenxo foi a Fitur e levou os fotos de Noalla. Ah, vale. Da miña playa, da de Foxos, onde vivo eu. Da que salía ahora aí no vídeo que estabas con chaqueta. A miña casa estaba... Sí, estaba con chaqueta, pero tiña a toalla ao longo. Xa. Pois mira. Había sol, Había sol. Pois que che conte, Begoña, a ver, que cociña está Eu estou facendo empezando un risotto. Vou facer un risotto con 3 tipos de conservas. A primeira conserva que vou usar é tomate seco, que é un tomatiño que deshidratamos, podes encontrar en cualquier supermercado, e vamos usar un pouquiño dese aceite. Así, para que lle dé do mesmo tomate. Para que lle dé o sabor, non? Para que lle dé un pouquiño de sabor, sí. Eu tomate fago eu. O meu home pon os tomates, eu fago tomate frito e conserva. Il pon, eu fago. Que sea o mellor tomate. Moi ben. Pois, nacarei un pouquiño de arroz con un pouquiño de allo e un pouquiño de cebola. Fíxate como cheira xa, verdad? E vamos engadindo... No, fixadevos a cara de Virginia, Entra má fame. Entra a fame, verdad? E agora vamos engadir, vámoslo poñer un pouquiño alto e vamos engadir un pouquiño de viño para darlle ao risotto ese toquiño ácido que ten que ter. Amiga. Aí. Vale. Eu vouche contar un secreto, pero en Italia os risottos fanse con calabaza. Como? Como se creman, son con calabaza. En serio? Sí, o primeiro risotto da historia era de calabaza. Bueno, eu tamén non sabía. Eu non. Porque estuve en 10 anos en Suiza. Foi a hipoteca que paguei pola miña casa. Estás verando en Suiza. Non teño hipoteca. Eu fui 10 anos para Fuiste Suiza. traballar. Le vin un home comigo, fixen unha casa, dixen, ala, vamos que xa temos casa. E volvimos. Que lle dían os suizos. Vamos con Xulio, anda, Vamos con Xulio. A ver, Xulio. Vamos con Xulio. Ti que me vas facer con meus ovos? Estou facendo uns ovos encapotados. Tampouco te está facendo caso. Sí, eu estou utilizando ovo e unha conserva, vale? Poden traer as jaliñas comigo. Tamén. Mira, e aí teño un poquinho de bechamel de base, un ovo que só o pasei por aceite moi quente para que non me calle de todo a yema. Ajá. Ahora estou no cubrindo con bechamel, entón, ahora nos Claro, o ovo queda aí no medio. Isto está apagado xa. Está apagado. O ovo queda aí no medio, non, Xulio? Vámoslo meter na nevera ahora durante media horiña ou 3 cuartos para que nos enfríe ben, e despois vamos a pasar por fariña, ovo e pan rallado. Entón, agora faremos un pouco de manxa televisiva, pero a idea, aí está, ring, pero a idea é que isto pase durante media hora ou pola neveira. se queremos ter isto adiantado dun día para outro tamén, Ou dun día para simplemente que colla frío. Isto, polo tamaño que ten, pues media horiña, 3 cuartos estaría... Atención, xente da casa, bechamel, ovo, bechamel. Aquí, bechamel, ovo, bechamel, no que está facendo Xulio aquí. Moi atentos e atentas. Coa varilla. Coa varilla, estuve dando. Eso, a varilla que está aquí. Podes preguntar unha cousa a Xulio? A ver, depende do que lle vayas preguntar, Virginia? Ah, non é personal. Ah, bueno, vale, se é algo Xulio, ti de... eres español? Sí. No, bueno, é unha pregunta moi complicada. É por sabes Escoita, sabe por qué, é que sí? escoita, É pola manteiga. Por qué? Porque usa moita manteiga. Porque é moi afrancesado na cociña. É unha afrancesado na Eu estuve en Suiza e agora na manteiga non quero. Xa. Ti non sabes que Pero a existe... bechamel que fas con Ti non aceite, sabes, claro. non sabes que existe aceite de oliva virgen extra. Claro. E ti non sabes que a bechamel faise con mantequilla? Sí, Por Pero receta, non fago sempre Pero bechamel. este é unha vai. bechamel. Pero este é unha bechamel. Virginia, mira. É que eu todos os días miro e oi falar moito de manteiga. Xa, fala moito, fala moito. Este home Pero se será usa máis... aquí. Begoña, Virginia, mira. Vou che dicir unha cousa. Xa sei que agora non vas moito con Xulio, pero tens que esperar a probar a receita. Pero a Xulio ven aquí tamén. Escoita, a ter un compromiso. Escoitame, pero vas ter que sentar ali na silla a esperar na cadeira dos sufridores até que te chamo outra vez, vale? Bueno, veña. Aguantarei logo. Aguantarás. Veña, un aplauso para Virginia de Noia que está connosco. Hasta despois, chicos. No voltes co prato. Mira ti que non son o único que lle di a Xulio que utiliza moita manteiga. Mira o que ten ali. Xa. Deixa de meterte comigo, non te fixe nada. Fixádemos ata onde viaxamos, Xulio. Marchamos a donde? A Silleda. José, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Ai, Sillobre, non Silleda. Ah, xe decía unha voz, Ai, pola que voz, pena. non me Non sona. sabías. De Sillobre, non, José? Cañotas, te estabas confundindo. Estaba confundido, sí, de Sillobre, non? Sillobre. Onde vai parar? Moito máis bonito que Silleda, Bo. Ten unha gana que veñas alá. Bueno, José, que prefires, a maxi croqueta esta que está facendo Xulio ou o arroz que está facendo Begoña? Eu casi me quedo co arroz de Begoña. Ai, vamos de botar un vistazo ese arroz, mira como vai, mira como vai. Porque leva berberechos. Ah, ti eres de berberecho, lo. Home, Ah, o berberecho... Pero escoita, por exemplo, o arroz gustache así estilo risotto que este melosiño cremoso ou gustache seco só carrat? No, melosiño, cremoso.
Ah, entón vai contigo. Claro, é que o melosiño... A mí tamén me gusta máis o melosiño. Pois é unha pena que non o podes cheirar, É verdad que sí, Non, porque cheira moi ben, Que lle vas botar agora, Bego? Por nada, vou añadindo o caldo pouquiño a pouco, así. O caldo de que é? O caldo é de peixe. De peixe? Claro. Vale. Entón Un vas pouquiño de añadindo verduras. pouco a pouco e que vaya botando o almidón, non? Claro, que vaya soltando, así vais remexendo pouquiño a pouco para que vaya soltando o almidón. Bueno, Así José, voy engadindo. oiches, moitísimas gracias por chamar, tes que vir un día polo programa. Sin problema, hombre. Vente cando queres, que nós estamos encantados. Feliz ano. Feliz ano a todos, en especial aos cociñeiros, que son os que traballan. Somos que traballan, non como a mí, veña. Feliz ano, chao, José. Ten razón, Chao. Bueno, Veña, mentre un vos abrazo. seguides ao vosso, eu voulle ler a Galicia 4 datiños, porque hoxe falamos dos segredos que agochan as conservas. Como sabedes, antes non eran moi valoradas, só eran un invento para conservar a comida, para sair do paso, pero agora o conto cambiou. E son un agasallo de primeirísimo nivel. Seguro que algunha tedes na casa, sobre todo as que veñen nas cestas de Nadal ou as que aínda non comistes. Por certo, somos a comunidade que máis fabrica o 80% de toda a conserva nacional é cousa nosa. O atún é o rei, seguido da sardiña, a xarda, o berberecho ou o mexilón. Agora, ademais de moluscos e peixe, tamén somos potencia, atención, envasando algas que mandamos directamente para o Xapón como se fosen churros da churrería e tamén grelos, polvo ou callos. Case calquera produto pode dar unha boa conserva, xa sabedes. E con case calquera conserva podemos cociñar algo rico. Revisada las cenas, que este mes é moi longo e toca ser creativos sen gastar moito, porque a Costa de Xaneiro, xa sabedes, acaba de comezar, pero no prato imos axudar e moito, así que moi atentos ás propostas de Xulia de Begoña, que sempre son moi apetecibles, Xulio. Incluso a maxi croqueta, ultra croqueta. No, incluso non, este A croqueta xigante. Este é moi apetecible. Moi apetecible. Sí, Esta croqueta... Chámase ovo encapotado. Ovo encapotado. Vale. Por qué? Porque está coberto por unha capota. Con unha capota. Dunha capa. Eso dunha lata de mexilóns, cantos ovos encapotados sacas? Pois mira, unha lata pode sacar polo menos dunha lata pequena, Sí. 4 ou 5 deste. 4 ou 5 deses? Sí. Va, eso dá para... Isto dá pa comer, Para Mira, alimentar bastante. Como queda de Mira. limpiño. Claro, poden cenar 3 ou 4, non? Persoas, máis ou menos. Sí, a ver, como entrante, ti tens que pensar que unha lata, unha persona queda con fame. Sí. 5 con isto quedan ca mesma fame con unha lata. Entón xa os tiramos. Entón un pouco. aproveitas, non? Claro. Non, pero é que a idea está moi ben, coa bechamel. Hai que ter cuidado porque a xema dentro que o fin deste ten que estar Ainda un pouco cruda, non? claro. Entón, E digo, despois de pasalo, despois de fritilo, ten que quedar crujientiño por fora, melosiño por dentro e o ovo crudo. que se O sea, crudo. que se desparrame, Como non? un ovo frito. Como de mollar, a xema como de mollar. Ten que quedar como de mollar. Vale. Vamos ver se... tes sorte. Vamos a ver se teño sorte. Que leva o rebozado que estás facendo? Ovo, no, un rebozado clásico. Fariña, ovo e pan rallado. Fariña, ovo, pan relado, nada máis. Eso é. E esa é a mecánica, non? Fariña, ovo, pan Sí, relado. como unha croqueta, que se fai Fariña, cando faz ovo, na casa pan relado. croquetas, que ti Fariña, seguro ovo, que faz pan moitas relado. croquetas. Mira, sabes que Ana fai moi ben, miña tía Esperanza. Sí, joder, Esperanza. Esperanza eu penso que non existe. Miña tía Esperanza, eu creo que non existe. Eu estou en dúbidas con miña tía porque, a verdad, mira que cociñou ben, Nadal. Pois ten que vir un día. Ten que vir, está obrigada a vir. Sí. Fariña, ovo, pan relado. Fariña, ovo Moi e pan ben. relado. Vas frito? Entón, vou fritir, sí, agora tan pronto. Pero agora ou podes ir No, con bego? podes ir con bego que vou Vale. poñer o aceite a quentar. Pois vou con bego. Veña. Hola. Pero que faz con eses espárragos? Por nada, vou no saltear para darlle así un toquiño crujiente. Ajá. Aí vai, xa está. Vale. E agora xa teño aquí o risoto, Buah, como está ese arroz, que xa está máis ou menos montadiño. Voulle terminar de engadir, botei os berberechos da lata. Vale. Vale, vámoslo mexendo así. Vale, Aí, vale. despaciño, con cariño. Que dixeches que lle botaches? Tomate seco e berberecho, por agora. Pero que foi o que lle botaches da conserva? Bivalvo, berberechos. Pregunta de concurso. Que tipo de conserva utiliza Begoña Vázquez hoxe na súa receita? Berberechos. Segura? Segurísimo. Estás seguro de que sí, son? berberechos. Sí. Pregunta, que tipo de conserva utiliza Begoña hoxe na súa receita? Berberechos. Aí está. Tedes aí o teléfono do programa, podedes chamar e gañar 50 euros no voltas co prato. Ai, que Begoña. Oye, chis, hai moita xente de Galicia que non saberá isto. E vou contar unha intimidade túa. Bueno, a ver o que vas contar. A ver. A ver o que vas contar. A ver, A ver. señoras e señores, sí, é certo. Begoña traballou nunha conserveira.
Que? Bueno, facía as salsas. Facía... Axudaba a facer un pouco as salsas. Bueno, Sí. é que canto tempo estiveches? Casi 3 anos. Casi así. 3 anos? Bueno, axudaba así un pouquiño, sí. Claro, eso é, vamos, Galicia pura e dura. Sí, ademais é esclavo, hai que dar un aplauso a esa xente que traballa moi de noite, porque van de noite. E casi saen de noite. Casi saen de noite moitas veces. Pois... Bueno, hai épocas que cando é o atún ou cousas destas Que traballa moitísimo. Tela, tiran do peito, sí. Pois sector moi importante en Galicia é o das conserveiras. Hai moita xente que traballa na conserva dende aquí, moitos bicos, e o noso aplauso. Veña, vamos a dar un aplauso, porque son un sector fundamental en Galicia, que son pioneiros, non son Galicia, sino en todo o mundo. Son das rexións, somos das rexións de todo o mundo que máis producimos conserva, así que temos que estar orgullosos diso. Vamos a repartir cartiños, a ver, Begoña, ti conmigo. Sí. Vamos alá. Chámase Noa de Narón, dille, Noa, Narón, que tal? Boa tarde. Noa Narón, boa tarde, que tal? Hola, boa tarde. Como estás, Noa? Moi ben. Estás ben? Sí. Sí. Eres de conserva, ti, ou non? De utilizar conservas? Non. Que me dis? Realmente non. Como non? Mira, seguro que sí. É a mayonesa? Ah, A mí me gusta máis a verduriña máis fresca. como? Que che gusta máis? A verduriña, así máis fresca. A verduriña. A verduriña. Pero verduriña en conserva tamén hai. A menestra. Ah, Claro, bueno, sí, sí. claro. O sea, non ten por que ser conserva de lata ou que coñecemos por conserva berberecho ou tal. Pode ser tamén verdura. Pero, bueno, en calquera caso, vouche soltar a pregunta dos 50 euros. A ver se a sabes. Veña, vamos alá. Que tipo de conserva utiliza hoxe Begoña? Berberechos. 50 euros que marchan para Narón. Para Noa, moi ben. Moi ben, Noa. Muchas gracias. Un bico xigantesco, feliz entrada no 2023. Vale? Un bico, feliz Veña. ano. Chao, chao, feliz ano. Vamos con Xulio. Muy Ala. bien. Chao, chao. Vamos para lá. Xulio matou, vai fritir. Un xofretín, Pero é enorme iso. Claro, non che dixen eu que era o croquetón, mira. Buah. Mira, que vamos a facer a prova de lume. Pero, que vas facer? Espera. Espera. Atención, Galicia. Non vai a ser que ali, Que vas facer? Como non salga ben, Vale a cortar. vou a cortar, pero vou dar a volta primeiro a esta. E tense que Eu alucino cos teus dedos, E vamos buscar un... Mete os dedos aí no aceite, dalle igual todo, arriesga que a vida, non lle importa. Si ten que perder... Así despois non te pilla a policía, claro, non ter guayas Onte dactilares. corteime, cun coitelo que non cortaba. Bueno, vámonos... Espera. Vámoslo cortar e ten que desparramarse. Ten que desparamar a yema. A ver, Así. a ver, Vamos alá. a ver. Aí vai. Aí vai. A ver. A ver. Sí, vale! Non hai cartos, Ai. que te paguen como cociñeiro. Non nos hai. Non nos Mira hai. que chulada, Ou polo menos eu non nos teño. Que chulo, Tes, que non son tan Que caro, chulo. Bueno, non sei se remataxe ou queres facer No, algo máis para o teu prato. Ahora vou a facer, como che dixen, cun poquinho de maionesa, unha poquinha de mostaza e o escabeche, unha salsiña, Ajá. porque ahora non sei se te das conta, nos sitios de comidas un poquinho que están de moda, Sí. están acompañando as Esta, frituras, que pita. están Ah, acompañando... é de Begoña, Espera. Están É a miña que empezando a salgo acompañar as louca. frituras sempre con unha salsiña. Entón, isto, aproveitando o escabeche, pois dixen, por que non vamos facernos unha cun poquinho de maionesa, mostaza, Vale, maionesa, eso que é mostaza. e o propio escabeche. E agora o O escabeche. propio escabeche que temos, Mima, que cousa, que vamos, Que cousa, vamos a integrar ben. Ten unha salsa diferente, super agradable, que vai casar perfectamente con ese recheo. Que cousa, que che pasa, Begoña? Por non me vai. Entón teño que ocuparlle un cacho da cociña Non aí. pasa nada, home. Que non vai. Ben vida, mirad. Esta está na túa casa, Mira, ben. fixadevos que Agora xa está. compañeirismo hai neste programa, que se prestan, Dalle. que se prestan as... Vente Oye. para aquí, podes vir, Xa estou. Podes vir, Bueno, vale, E vente por para aquí, muller, si, home, si, aí está. Entón, eso mestúralo e vai Vale, pedindo máis escabeche. Vamos integrando ou como pouco a fas? pouco o escabeche. Que bufas? A que non che deixa a cociña? Que fai? Vou che facer caso. Dame igual o que digas. Que fai? Fai unha mayonesa aí, bueno. Aí vai. E dis que vai estar rico, non? Esto, vale probar ahora si queres, ¿sí? Vale, cando teñas rematado, probo. Está, mira. Begoña marchou, espera. Me marchou por se fago probar ela tamén. Dá un pouquinho, unha puntiña, aí está.
Ah, que sí. O Begoña, Que siga bufando, hombre. Ah, sabe moitísimo os cabechos, está boísimo, Claro, é unha mayonesa de Oh, escabeche. que rico, vamos con Begoña. Está moi rico, Begoña, Mira, en serio, teño unha xema agora, que vamos a cociñala, co resto do risotto. Ves que cremosiño está o risotto xa? Vale, pois aquí teño unha xema cun pouquiño da lata do berberecho, da auga do berberecho. Ah, a auga, ti tamén aproveitas entón a auga. Aproveitamos, sí. Aproveita. Montámola un pouquiño e xa se vai ir cociñando co propio calor do... Vale, entón, o truco é o seguinte, non fai falta meter na tixola. No, porque senón cuaja, non A queremos xema que do ovo, senón ao revés, cuaje, non? E agora que vamos a terminar Metémosla nun bol. é cun Vale. queixo parmesano de Arzúa. Vale. Pois mira, Aí, e agora terminamos. oiches, voulle preguntar ao público mentre estás aquí, porque lle parecen os trucos que estás facendo. Moi bien. Vale, ti dalle aí, co calmesán, dalle aí. Veña, vamos alá. A ver que nos di Virginia a nosa convidada de Noalla, porque imagino que estará un pouco sorprendida co que está vendo aquí no programa. Sí. A ver. Moi sorprendida. Pero- Sobre todo cando Begoña di o parmesano de Arzúa. É que é. Ese é un queixo, non? A ver, é un queixo galego curado ao estilo parmesano de Arzúa. Ah, vale. Ao estilo Vale. parmesano, Así vamos a decir que sexa Así parmesano. sí. Ao estilo Pero, parmesano. Claro. Pero bueno, vaiche gustar ou non? Porque o parmesano Ese é outro? co noso non ten nada que ver, No, claro Por que non. Dios, Pois por non, Dios. moito mellor de Arzúa. Os 10 anos que sofrín en Suiza con aquel queso. É dalle con Suiza, Váramo dicirte a min. É dalle con Suiza. Tamén teño que dicir unha cousa. Que? Que aunque son Virginia de Noalla, Sí. secuestráronme e levaronme para Noalla, pero eu nací en Villalonga e criei en Villalonga, porque senón non me van deixar ir a Villalonga máis. Bueno, pois tens que dicir que és de Villalonga, pero secuestradas non. Claro, sí. Moi Secuestrou o ben. mundo de Noalla, collín o síndrome de Estocolmo, deixime estar ali con É que daches ali. É que din ali con el. Dame boa vida. E dámosche un aplauso por estar hoxe aquí con Moi nós. ben. Veña, que vai chegar o momento de probar e xa vai ter que vir agora, Virginia. Vamos alá. A ver, que facedes? Nada, está... Teño que Está chamar apurada, xa. está moi Teño que apurada, chamar xa a comida. Mi mau que fixo Begoña, Estou apurada. Fixadevos. Está sudando. Xotes. Casi non dou. Cun comensal, Sí, xa está. Risotto con berberechos de Begoña, leva espárragos, leva queixo así curadinho por riba, relado, e por outro lado temos a maxi croqueta de Xulio. Chegou o Ovo momento... encapotado. Ovo encapotado. Ovo encapotado. Vamos chamar a nosa convidada, por favor. Levántese, Virginia, ande cara a nós. E, mentras tanto, vamos coa pregunta de concurso. Veña, vamos alá. Que tipo de conserva usou Xulio nos seus ovos? Que tipo de conserva usou Xulio? Ponte aquí, nos seus ovos. Mexilón en escabeche. Como? Mexilón en escabeche. Como? Mexilón en escabeche. Aí teñen o teléfono do programa por 50 euros. Que tipo de conserva usou Xulio nos seus ovos? 664 4834 19. Traballei 12 anos nunha fábrica de mexillón. Pero ti hai algo que non fixeras, Virginia? No. Bueno, se hai unha cousa non che podo dicir. No, mira, hai algo que non Non fixeches. sei. Hai algo que non fixeches. Proba a comida, así que É veña. verdad. Adiante. Vai probando as dúas. E teño fame, Pois vai lle dando que lle temos que dar paso aos da hora galega. Espera, que tengo que Veña. Empezo con Xulio. O co que queires ti. Vai probando, proba máis dúas. A croqueta é grande, vou empezar. E mentras tanto vamos repartir cartiños. Vou Veña. coller un cacho grande que teño fame. Ti comes en medio. Vamos alá. Creo que imos á cidade das Burgas. Roberto, que tal? Hola, buenas, ¿qué tal? Muy bien. ¿Cómo estás? Muy bien, muy bien. Moi ben. A ver, Roberto, dime se eres ti de conserva, se non eres... No soy mucho, ¿no? No, outro máis, Vaya. Outro máis. Bueno, pois as conservas igual che dan 50 euros hoxe. Veña, vamos alá. Que tipo de conserva usou Xulio nos seus ovos? Mexillón en escabeche. 50 euros, que marcha para a capital termal, para Ourense. Moi ben, Roberto, mando un bico xigantesco e feliz entrada no ano. Igualmente, feliz año. Veña, chao, chao. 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 Ai, Dios mío. Ai, Dios mío. Espera, dade máis maus. Virginia, estás ben? Estou comendo. Mira, podo levar para a casa e veño mañán e digo. Eso é bo sinal. Eso é bo sinal que están vos. É que eu collei un de primeiro plato e outro de segundo. Xa, vos tes que escoller un. Vouche facer a pregunta, veña. Virginia de Noalla, Nacida en Villalón. nacida en Vilalonga. Quen gaña o a voltas co prato do día de hoxe? Pois polos berberichos que me están moi ricos no medio dese arroz. Os que tamén los seño, Begoña. Begoña Vázquez é a vencedora do a voltas co prato do día de hoxe. Que maravilla. Pasáchelo ben, querida? Encantada. Sí, tens que volver outro día. Home. E contar máis anécdotas, porque contas... Oi, se che poña a contar. Mira, queiras. a nave chapa ao meu lado. Queda muda. Queda muda, moitas grazas por vir. Dame moita pena porque eu sou moi fan de Xulio, mas meu É o home. que hai. A vida é dura Pero como o estes caño da berberichiños verdura. moi... Eu vivo... Viste a playa que vivo? Escoita, Están os berberichos ali. teño que despedir que me están pedindo pasos da hora galega.
estás seguro? Vou con Paco Lodeiro. Vas seguro con Paco. Bueno, pues chao. Paco, Dou eu o bote. Paco, vai despois. Dille, soltei o bote. Di, solta o bote, Paco, ala. solta o bote, Quedan que coa vou actualidade, falar. hora galega. Chao, ata mañá. Veña. Paco, solta o bote. Solta o bote. Solta o bote.